O seu teito estas temperaturas primaverais, mañá seguirán evolucionando, seguirán gabeando nos termómetros porque temos a visita dunha masa de aire bastante quente que entrará desde o sur e iso fará que de novo os termómetros volvan a estoupar en prácticamente toda a comunidade. Vemos a imaxe en secuencia do satélite con ese anticiclón ao sudoeste afectándolle a boa parte de Europa occidental, toda a península ibérica prácticamente limpa de nubes e en Galicia observábamos unha mancha amarela en puntos da Mariña, eran as consabidas nubes de estancamento. De momento, sen cambios a curto prazo, durante as vindeiras 24 horas seguiremos falando de altas presións, pero fíxense porque a última fotografía do satélite xa revela como se vai formando unha área de baixas presións ao sur, acabará situándose esa borrasca ao noroeste do arquipélago das Canarias e desde aí pois acabará desestabilizando o ceo en boa parte da península e tamén en Galicia. Temperaturas máximas desta xornada e de novo esas marcas batéronse ao pé dos ríos máis importantes de Galicia, do Sil e do Miño. Por exemplo, en Lugo, Rivas de Sil pois marcou 29 graus ao longo desta tarde. Na provincia de Ourense, a Arnoia, Ourense cidade e en Pontevedra, Arbo, ao pé do Miño, marcaron 32 e 31 graus respectivamente, pero temperaturas en xeral bastante altas tamén en todas as rías baixas, con 28 graus no Grove, en Pontevedra ou en Vigo, e tamén temperaturas altas na provincia da Coruña, en Santiago, xa o dicíamos, chegáronse aos 26 graus, en Noia aos 25, Mesía aos 24, e máis tamizadas esas temperaturas, máis suavizadas, como falábamos, polo efecto do vento en Cedeira ou en Ribadeo, con valores un poquinho máis modestos de entre 16 e 17 graus, pero en xeral pois unha tarde de bastante calor en boa parte de Galicia. De momento teremos que seguir falando deste efecto anticiclónico que aínda vai aguantar ao longo da xornada do mércores e ademais mañá acompañado desa masa de aire quente que fará que de novo volvamos sentir a abafo desde o mediodía e ademais subirán os termómetros en toda Galicia, tamén na Mariña de Lugo, onde poderían chegar aos 20 graus ou aos 22 mesmo. O cambio de tendencia observarase sobre todo xa a partir do xoves. Desestabilizarase a atmosfera e temos, polo tanto, descenso das temperaturas e tamén chuvias que comezarán entrando polo sur da comunidade. Debullamos deste xeito o pronóstico a curto prazo, pero imos máis a modo. Esta vindeira madrugada, sen cambios, de novo cunha madrugada limpa, con nubes quizáis en puntos da Mariña de Lugo e do Ortegal, esta noite que será despexada dará paso pois a unha mañá tamén moi despexada e ademais con vento bastante frouxo que zoará do leste, quizáis algunha nube de tipo alto polo sur e con ascenso das temperaturas mínimas, un ascenso que vai ser xa máis notable, polo tanto pasaremos menos frío durante as próximas horas. A tarde irán entrando máis nubes de tipo alto e medio desde o sur do país, acabarán estendéndose a todo o extremo norte e non traerán ata a medianoite precipitacións, así que a tarde avecíñase tranquila e tamén calorosa. Ascenso das temperaturas máximas, fíxense na previsión para a Coruña, Ferrol ou Lugo, que estaban marcando valores un poquinho máis discretos durante estas xornadas, pois mañá teremos a cousa entre os 26 e os 27 graus, e xa en puntos das Rías Baixas ou das cidades do interior, como Santiago ou de Ourense, valores próximos aos 30 ou superando ese limiar, por exemplo, na cidade das Burgas. O vento durante as horas da tarde pois circulará un pouquiño máis forte en puntos da costa norte e, como falábamos, as precipitacións espéranse xa a partir da medianoite en forma de chubascos que entrarán polo sur da comunidade. Fixámonos no que nos advirte o modelo, fíxense como esa inestabilidade asociada a esa área de baixas presións acabará entrando na península segundo as previsións e, polo tanto, esa combinación de aire máis frío en altura e aire cálido en superficie provocará que se desestabilice a atmosfera e, polo tanto, que teñamos chubascos. Xa de cara a fin de semana temos que fixarnos nunha borrasca que se forma ao oeste da península, descenderá en latitude e esta é unha fronte que posiblemente nos acabe afectando ao longo da fin de semana. Sobre todo xa falaríamos da tarde ou da tardiña, mellor dito, do sábado e a xornada tamén dominical. Todo dependerá de como se vai movendo esa fronte. Volvemos ás temperaturas. Falábamos desa masa de aire quente que fará
subir e moito os termómetros durante o mércores e amosámoslles varios exemplos de como poden ir evolucionando eses valores. Por exemplo, na provincia da Coruña, en Bergondo, hoxe marcaron os 24 graus, mañá poderían chegar aos 28 e o Chimpo, pero cara abaixo sería durante a xornada dos xoves, quedarían por debaixo dos 20, é dicir, ata máis de 10 graus menos que durante o mércores. En Baiona, máis do mesmo, con temperaturas que ascenderían o mércores e volverían descender pois da orde de 6 graus durante a xornada dos xoves. O mesmo no sur de Lugo, en Pantón, dos 27 subirían os 29 e volverían descender ata os 24. En Leiro, en Ourense, andaría a cousa de arredor dos 30 durante a xornada de mañá, pero despois caerían as temperaturas ata 5 graus durante a xornada dos xoves. Un descenso, polo tanto, notable. O xoves, tal como falábamos, con esas precipitacións entrando a primeira hora polo sur da comunidade, serán en forma de chubascos e poden vir acompañados de treboadas. Serán sobre todo chuvias que se poderán dar polo sur, como mencionábamos, e tamén polo interior. E en todo caso, non se esperan demasiado abondosas e serán a priori bastante esporádicas. O vento virando cara ao norte e ese descenso térmico que teremos durante o día, durante a noite, pois bastante suave pola cobertura das nubes e ademais porque ascenden un pouco os termómetros. O venres máis do mesmo, unha previsión de chubascos que caerían de xeito ocasional e intermitente, en xeral afectándolle sobre todo o interior e o leste da comunidade. Xa pro sábado sí que falaríamos de chuvia asociada a esa fronte que previsiblemente formarase en torno a esa área de baixas presións que semella que vai deslizarse cara ao oeste da Península Ibérica e que acabaría afectándonos en forma de chuvia pois durante a tardiña do sábado. O domingo semella que tamén acabará pasado por agua, en fin, que é unha primavera que ven bastante revolta. Fotografías como esta da Mariña de Lugo en Foz con eses 16 graus de máxima durante esta xornada e ademais con forte maruxía na costa. En Guitiriz, aproveitando estes días tépedos para ensilar 20 graus de máxima. Tamén na montaña en Becerrea chegaron a eses 20 graus e o ceo, tal e como estamos vendo, azul. A azul tamén en Valdoviño e na fotografía que enviaba a Noelia Lejide vemos o efecto do mar de fondo ata os 2,5 metros durante esta xornada e as temperaturas tamén contidas na costa coruñesa. Fotografía da praia de Soesto, en Laxe, na Costa da Morte, unha praia moi do gusto dos surfistas, efecto notable tamén no mar, con esa forte maruxía, con nordés de intervalos forza 7 e mar de fondo de ata 2,5 metros. Temperaturas de ata 26 graus no Porriño e o sol luciu pois sen atrancos. Poden volver ver estas fotografías no noso Facebook. Mais nada, pasen moi boa noite, adeus. Mira, yo no te voy a decir que Mencía o que Ribeiro. Aunque lo piense, aquí hay una cuestión. El concepto es el concepto, y esa es la cuestión. En Viña Costeira levamos case 50 anos elaborando o mellor viño do Ribeiro. Agora, co mesmo espírito de sempre, sacamos o noso Mencía de Valdeorras. Porque para nós, o importante é o concepto. El concepto. A los hechos, me repito. Costa verdecente, do rayo transparente, fogar do plácido lugar, dos rumorosos, fogar das altas copas, fogar de algunhas das verbas máis bonitas do mundo. Estrella Galicia, fogar de Breogán. ¿Conoces a don Luciano? Fresco, frizzante, elegante. Luciano tiene un don. Don Luciano. Mamá, mi bollicao cero. ¿Tú le das bollicao cero por el hierro o porque tiene 0 azúcares añadidos? ¿Y porque le gusta? Nuevo bollicao cero, deliciosas meriendas de cacao y hierro. Outra vez pé de atleta, será polos zapatos. Proba a innovación de Dr. Scholl, o kit completo para pé de atleta. O lápis con o Lila Active actúa na pel e o spray limpa o calzado contaminado para evitar a reinfección. Novo kit completo para o pé de atleta, de Dr. Scholl.
Descubre la máxima eficacia reductora de Somatoline Cosmetic. Reductor 7 noches ultra intensivo. Reduce en 7 noches. Lo descubrirás día tras día. Funciona. Hace unas horas pensé que no aguantaría mi dolor de espalda. Por suerte, esta mañana me apliqué Voltadol Forte. Su fórmula te proporciona hasta 12 horas de alivio. Voltadol Forte, la alegría del movimiento. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Unha uña descolorida pode ser un primeiro signo de fungos e non debería ser ignorada. Dr. Scholl recomenda o tratamento Dr. Scholl antifungos. Usa a lima primeiro para axudar a estender ben a solución sobre a uña. Ante os primeiros signos de fungos, actúa co tratamento antifungos de Dr. Scholl. Hace ya tiempo que me dejaste. Sé que lo estás intentando con dieta y ejercicio, pero aquí sigo esperando. Necesitas más ayuda. Prueba Ali, que bloquea la absorción de parte de la grasa, ayudándote a perder un 50% más de peso que solo con dieta, con una eficacia clínicamente testada. Con Ali volveremos a estar juntos. Ali funciona. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Ha llegado la hora de contar lo último de Línea Directa. Y es que ahora, por el precio de un terceros, tienes el seguro con todo. 902-123-441. Queres saber que nos matou? Ven a 20ª Festa da Troita do 6 ao 8 de maio en Sigüeiro, Oroso. Era visto. O espantallo. Desde hai un par de semanas sufrimos unha terrible invasión de corvos. Roen todo o que atopan, fan ruido polo día e pola noite, cagan onde non deben. Bueno, como a pillería do botellón, pero en negro e dicindo guá, guá. Danme medo, Moncho. Saín botar unhas pezas ao clareo e miraban para min como os paxaros da película de Hitchcock. Tranquila, non te preocupes, Canta acaba o café, coño a escopeta e asunto resolto. No, non podes, están protegidos. Cala a boca, payalo, protegido tiñas que estar ti. Os corvos protegidos, tío. Pois sí que están protegidos pola lei. Matar un corvo, iso é como matar un canciño. Un canciño de esos pequeniños, dos tetes así que son riquiños, que son brancos, e que van así correndo co rolo do váter. Ai. A pregunta xa non é por que carallo está protegido un bicho tan feo, senón de onde merda viñeron os corvos. Claro que outra cousa non, pero explicacións para as posibles orixes da fauna molesta sobrannos en Lameiro. Pero onde van vir? Onde queres que veñan? Eu que sei, pois que dimo ti xa que están listos. Carallo, por veñen dos vertedoiros que pechan os ecoloxistas máis a xunta. É moi fácil dicir, ai, quero un monte limpo, non bote de la merda no monte. Claro, é a limaña que vive no lixo pa onde vai. Pa emigración, normal. A tuería ten o seu encanto, Puscas, pero non se sostén. Quieto aí, que ten a súa lógica, Sí. A limaña nace no monte, críase no monte, vive ali. Xa hai xente que di que están empezando a nacer koalas por culpa dos eucaliptos. ¡Ala, carallo! E canguros! E canguros non sei. Pero en Boqueixón hai búfalos. Iso é unha granxa, Puscas, críanos para facer queixo. Me cago en la vida, o coira, o que me faltaba un coira. Pero que tan inocente eres, Lino. Vamos a ver, a ti as mentiras máis grandes do mundo colanchas a ti. Como van a facer queixo os búfalos? É daquela que os lobos que solta a xunta, es que van chocolate con churros. Cago, tipo de Dios. Estivemos 4 ou 5 rondas dándolle voltas ao tema da emigración forzada das especies. Desde os ñus do Serengeti ata os corvos da miña leira. Co sexto viño empezaron a chegar as solucións. Pois vamos a ver. Desde hai moitos anos o tema do transistor empregouse para espantar o xabarín e con moito éxito. Entendes? Eu polo menos poñolle a Jiménez Los Santos. Pero neste caso, o tratarse de aves, apostaría por colgarse desdas polas. Pero iso poderase facer, non? Estará prohibido. Totalmente legal.
No tema de espantar a bichería ainda non se meteron os políticos, gracias a Dios. Decidime por ustedes. Mirade pa aquí. Colgos das polas e funcionan como espellos espantacorvos. Veñen de regalo nos crispis que toma Kevin e por fin van ser algo útiles. Pero se xa facían ele ruido de por sí, Moncho, a que carallo vas ti a colgarlle cousas para que peten nel? Cariño, tranquila. A teoría di que refliten a luz. E así os paxaros asústanse. Ai, sí. Están asustadísimos. Están asustadísimos. Desde cando os espellos e as luces asustan a xente, oh? Están na discoteca, bailando, están che facendo un guateque. Hoxe pola mañá a leira estaba tan cajada que parecía que nevara. Saquei ustedes e tireinos ao contenedor. Gañastes esta batalla, corvos, pero a guerra continúa. Moncho, como xa che teño dito tantas veces, a solución a estes problemas está nas tradicións, Moncho. Pensa que non quixen coñer a escopeta ao primeiro día, carallo. Pasa que, claro, esa bichería está protegida. Déxete de escopetas, non sexas animal. O espantallo, Moncho, o espantallo de toda a vida. Pode que don Anselmo teña razón, En Galicia levamos tantos anos inventando solucións para matar os bichos que esquecemos as máis básicas. Fun de inmediato a do Chino Yun. Pero contra todo pronóstico, resulta que o xigante asiático non fabrica espantallos en serie. Mira ti, quen contaba. O que si tiñan é un produto que se vende moi ben e que a mí me pode valer. Chámase Sesidoni e ten usos a tomar polo cu. Mira, hasta sabes contar corvos e tudo. E ti crees, Moncho? Sí, por suposto, ti confía en mí. E para axudar sabe o que fixen, mira pa aquí. Chanteille un bigote tipo Hitler. Mira pa aquí. Non din que os corvos son tan listos. O saber que tanto saben da Segunda Guerra Mundial, Hitler duroulles un cuarto de hora, amigos. Paparon vivo. A de penurias que tería aforrado o mundo se lle soltaran uns poucos corvos a tempo en Berlín. Non é que me interese a vosa vida íntima, pero é que atopei unha moneca hinchable no contedor do lixo. Esas cousas é mellor enterralas, para non dar que falar a xente. Ti és pardo perdido. Claro que tes a quen sair. Era un invento para espantar os corvos, pero non funcionou. Os espantallos, por visto, xa non asustan os paxaros, quen contaba. Pero iso é porque non se move. Porque se movese os corvos, é que os corvos non son parvos. Se houvese un espantallo tipo robot que se movese só, pois aí, cuidado, que aí sí que collía medo os corvos. Pasa que non creo que fabriquen espantallo robot. Agora, o que podíamos facer é disfrazar a alguén de espantallo. Moncho, deixa en paz o neno, pídocho por favor, Non me había de facer mal. Estades falando de mí? Nene, a ti gustaría que papá che regalase un disfraz de robot? Con botones y con luces. Fixen que arrancaba a cara do Chino Yun, pero en realidade fun ao fallado buscar un pouco de roupa vella. Pero que merda de robot é este? Non ten motor, nin ten luces, nin ten nada. É un espantallo robot. A ver, móvete como facías antes. Aí está, perfecto, sí, señor. Agora vásteme paleira e non volves ata a hora da cea. E cando che apareza un corvo, xa sabes. Bailo en plan robot. Correcto, galloso. Veña, ala, campeón. Veña, paleira, a papados e... Vale. Cuidado con o largo da porta. Leva aí fora 3 horas e media. Vos escoitades algo? Eu tampouco. Pararon os corvos. Hoxe vou cear diante da tele. A ver se polo menos aguanta ata a metade do luar. Mima, que tan ben se está ceando en silencio. Xa non me lembraba do que era estar sin esas bestas berrando aí fora. Agora que yo dixo algo me perdeu escoitar, Cala un momento. Kevin, non pasa nada. Pode dicir que entra a picar algo, non? Yo estaba mellén que está ben aí fora. Mira, dueto los panchos el consorcio. Maravilla. Ai, Moncho,
eso, mira como puxeron meu pobre. Por eso estaban tan calados, estaban ceando os cabróns. Ai, que desgraciados, agora van ver. Date quieta, non faga barbaridade, están protegidos. ¡No lle fagas caso! ¡Mátense a todos! ¡Mátense a ningún! Matou 150 corvos a coiteladas e deixou 4 crucificados en cada esquina da leira. Non se escoita un corvo, pero vamos, en 20 kilómetros. E Kevin marchou para Santiago a facer o robote. Sí, ponse así, nunha praza ali, e os turistas botanlle cartos. Anda, carallo, así é todo que tan curioso e indescifrable é a raza do turista. Río Regato Sport. En Lameiro temos un río precioso, pero precioso, precioso. O río Regato. Unha maravilla da natureza, amigos. Algo digno de ver, algo digno de National Geographic. Ai, e non sabedes lo que tal se apaña ali, Moncho, levas media vida pescando no río Regato e nunca colleches unha miserable troita. Que o río Regato non é troiteiro, payaso. Ali o que se dá ben son estas maravillas da natureza, estas xoias. Non me extraña, porque xa desde o principio dos tempos, desde a época dos homes das tabernas, e dixoche máis, desde o tempo das lexións dos romanos, que eu recordo sempre se tirou a merda toda aí no río. Toda a merda que había en Lameiro, porra. E ainda menos mal que nunca pescaches nada, porque se vive ali algún peixe, ten que estar máis que contaminado de toda a canta merda de outra. Medio Lameiro, Valeiral e o Purín e a xurra, ata don Anselmo bota ali a sosa cáustica cando lle caduca. Non sabes o que eu. Sei que o queren prohibir ahora. Mira onde se meten. Van nos decir a nós onde podemos e non podemos tirar a nosa merda. A verá, mañas abondan no monte que queren botar ao río. O río está ben así. Vamos digo unha cousa, amigos. É unha lástima non poder aproveitar algo máis o río Regato. É sacarlle partido. Sí, aproveitar. Tamén a Choupana aproveitaron os seus famosos canóns e a fervenzo da cova. Unha merda! Mirade que merdas teñen eses. Un atraso, amigos, un atraso. Iso non vale para nada, Se non lles deixan construir nin nada, para que o queren? Que fai bonito, din. Caralladas. Que vas comparar eso con o noso río Regato? Que van tirar ali a súa merda, a ver que pasa. E grazas a eso teñen unha empresa de deportes de aventura. Choupana Sport. Nós non deberíamos ser menos, oístes? Temos que facer o mesmo. Converter o noso río Regato nun sitio de deportes de aventuras. Deixademe a min, que xa veredes. Ocho, lávame esta merda. Tiña que comentalo con posibles inversores. Grandes empresarios que souberan sacarlle tallada ao asunto. Xente seria, sen prexuizos. Xente boa, que mira polas persoas. Xente cunha gran ética de traballo. Ou eso, ou ir falar con don Anselmo. Non me quedaba máis remedio. Que grande idea, sí, señor. Hai que ser mellores que esa xentuza da Choupana. Machacaros, sabes, Moncho? A estas alturas da vida, o meu único objetivo é machacaros da Choupana. Que se mexen por aí. Ese é o espírito, don Anselmo. Sí, señor, se me gusta. Mira unha cousiña. De canto diñeiro estamos falando? Mais ou menos, eu sei unha cifra. De que falas, Moncho? De que cartos? De que dices? Que dices? Si, home, de canto vai ser o seu investimento? Falabas diso. De nada, Moncho, absolutamente nada. Ti queres ser emprendedor? Pois emprende, arríscate, que despois a cousa vai ben. Xa falaremos, se acaso. Claro, don Anselmo, pero mire que o deporte de aventuras está a tope, eso, a xente tolea con esa cousa. Fabuloso. Pois fai deporte. Pois, dime unha cousa. Que é exactamente iso de deporte de aventuras? Mire, agora, ainda que me mate, non teño nin idea. Pero, que claro que eso será o de menos, non? Rafting, puenting, piragüismixing... O piragüismixing acábalo de inventarte agora, non é? Non sei, é que como remata en ing, pensei que se dicía así. É que o do rematar así en ing, eso ven do castelán, que é un idioma moi rico para estas cousas.
Chiño, para ti que sabes de todo isto? Eu sei o que hai que saber, mira, que uns cantos parvos podres de cartos gastan o seu diñeiro en pasar medo, e dis que así son felices, carallo, bueno. Sí, eso é porque producen adrenalina, e como todo o mundo sabe, a adrenalina producese no segundo fígado, e o segundo fígado é moi importante para respirar mellor. Pero, aí está, éxito rotundo. Pero ti non ves que o río Rejato casi non leva auga? Viña, que carallo de logo, sempre te pau no peor, criatura. Se positivame, que tampouco teñen que pasar petroleiros por ali. Non quero. Non creo que non. Aí está, ves? Veña, agora imos empezar a publicitar o río Rejato Sport. E coa mesma empezaron a chegar os primeiros clientes. O deporte de aventuras é o que ten, amigos, que atrae a moito parvo con cartos. Como non tiña capital así para empezar, o primeiro que fixen foi ir á do Chino Yun e comprar unha pirauja cativeira. Para empezar, ben vale. O primeiro que fixemos foi rafting, ou descenso en augas bravas. Veña, chiquitín, veña, quen contaba que o río fose pequeno para a canoa, pero bueno, ti dalle igual, o importante é o xeito, a técnica. Palea, David Cal, palea! Tides que velo tipo, nin idea. Se non sabe navegar para que te metes, criatura. Home, Moncho, o Jato casi non leva agua. É que, saber navegar nun río caudaloso sabe calquera. O mérito é cando non hai auga. Veña, se non sabe, non te metas. Sí, señor. Aí falaste, sí, señor, porque veñen da cidade. É claro, porlle todas as facilidades, pero non lles vale. Non lles vale, díxalle das os medios, entendes? Será culpa deles, carallo. E eu é moito que... Pensaxe outra actividade para esta xeta? Sí, estou dando voltas ao tema. A ver, para que vale a ponte da época dos romanos? Home, non, o que facemos moitas veces é mixar cando pasamos por aí. Correcto, pero a maiores... Para facer puenting. Que non che parece un pouco baixa para facer puente? Pouco baixa de que? Que mérito ten tirarse desde a logo arriba, que libra de sobra. Mérito é tirarse a metro e medio, para ver quen libra. Pumba! Vai ser espectacular verlos tirarse. Veña, chiquitín, veña, tira, tome de cabezas, que non che vai pasar nada, que ben se ve que ti naciches para isto, veña! Espectacular demais, amigos. Rompeu o cráneo por 4 sitios distintos. Anda, carallo. Ao final tiña razón Lino, que igual era bo que a ponte tivese algo de altura e que o río levase un pouquinho de auga. Pero quen contaba con todo eso, Agora precisaba alguén listo, alguén expelido que me axudase, porque a cousa estaba saindo mal. O que pasa é que nada máis que atopei a Kevin. Mala sorte. Que se vai fazer? Veña, chiquitín, prepárate! Dice que se está preparando para coller la onda, No, pues espera que abra a presa, que vai vir unha onda vital. Prepárate, que ser surfista é unha forma de vida, Se eso non o entendes, é mellor que non o fagas. Estaba sendo todo un desastre, Os que viñan non eran nin aventureiros nin nada. O que non acababa no hospital, aos 10 minutos marchaba para casa. Non hai espírito aventureiro nin nada, é unha merda todo. A culpa non é tú, Moncho. Non te martirices, oíxe. E logo ti non puxaxe toda a túa parte para que fixasen deporte de aventura. Home, a culpa é da xente, que son uns caguiñas, home. Que agora que se busque a tranquilidade, o relaxamento, entendes, desconectar dos problemas, Moncho. O da aventura está pasado de moda. Ti crees? Home, logo, a xente quere paz, sosego, calma, entendes, escapar do estrés da vida diaria. Paz, calma, escapar do estrés. Que tan equivocado estaba, Logo, que habrá que organizar son actividades tranquilas, É que máis tranquilo que a pesca. Un clásico para combater o estrés. Pero, Moncho, no río Rejato non hai peixes, non hai nada que pescar. Non, é quen dixo que non. Moi ben, amigos, moi ben. Aí está, bo pesca, Si, señor, fosteño pillando un tranganillo pouco a pouco. Aquí dase moi ben o que é o guante de obra. Un gran negocio, amigos. Como todo o mundo bota toda a merda e todo o que lle sobra ali no río, sempre hai material para pescar. É o mellor de todo, Ao non haber peixes, non tens que andar sacando permiso para ir de pesca. Todo vantaxes. Fogar, da Costa Verde Cente. Do Raio Transparente. Fogar, do Plácido Luar.
dos rumorosos. Fogar das altas copas. Fogar de algunhas das verbas máis bonitas do mundo. Estrella Galicia. Fogar de Breogán. Estamos orgullosos desta terra e de que os millores produtos do campo galego leven a nosa marca dende 1933. Larsa, orgullosos da nosa terra. E agora desfruta do mellor leite Larsa por só 0,73 euros. Nespresso va más allá al crear el mismo gran sabor de arpegio, pero ahora descafeinado. Los mismos aromas excepcionales, la misma intensidad. ¿Descafeinado o no descafeinado? ¿Notará la diferencia? Nespresso. What else? Disfrute de nuestros cafés Grand Crus descafeinados. Trae el seguro de tu coche a la Mutua y te puede salir gratis el de hogar y el de moto. 3x1 de la Mutua. Llama al 902-333-333. Vamos, vente a la Mutua. Que aunque sea así, retumban en mi corazón. Qué importante es tener cerca gente que te escuche, que te entienda. Silvia sabe cómo hacerme sentir bien. En GAES estamos a tu lado para mejorar tu audición. Te ofrecemos las últimas novedades en audífonos y un completo servicio postventa. Sé que siempre puedo contar con ella. Todo lo que das a tu piel cuando más lo necesita vuelve a ti transformado en belleza con un 20% de regalo. Secretos de belleza en El Corte Inglés. ¿Piernas hinchadas? ¿Pesadas? ¿Crees que ya lo has probado todo? Ahora prueba Benorutón. Su triple efecto actúa en el foco del problema. Refuerza la pared venosa, reduce la hinchazón y mejora la circulación de tus piernas. Benorutón. Piernas ligeras. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Este es un aviso para todas las personas con dentadura postiza. Mis encías se han ido desgastando y el fijador que he usado hasta ahora ya no las sujeta igual. Y se me irritan las encías. Prueba las nuevas almohadillas Algasif, que proporcionan mayor fijación y suavidad que antes y protegen de irritaciones y molestias. Por fin me siento cómodo con mi dentadura. Algasif, siente el momento, no la dentadura. Xa estamos de volta aquí no país máis grande do mundo e facémolo arrancando con moitísima forza. Estivemos con Fernando Romai, un dos platos fortes desta tempada e tamén cargados de novidades. Xa ven, estreamos plató e tamén contarei coa axuda de Aida Bao, de Olaya Monde e de Elena Mareque. Aquí os agardamos, os 4, no país máis grande do mundo. Portas ODL. Fortes. Seguras. Un cento de modelos para elixir. A medida e co seu deseño. Portas de aluminio soldado ODL. Calidade de fabricación. Pidas no seu distribuidor autorizado. Liquidación por peche. En Mobles Lanirrey liquidamos todos os mobles con descontos de ata o 60%. Salóns, dormitorios, xuvenis, sofás, descanso, cos mellores prezos e a mesma garantía de calidade. Mobles Lanirrey. As mellores ofertas están na estrada. 2,5 millóns de pitas, 2 millóns de polas poñedoras e 11 millóns de poliños. Ese será o país do millón de vacas, pero tamén o é o dos 15 millóns de galiñas. Son galiñas moi rústicas, aguantan moi ben o frío, aquí neva a menudo, están na neve sin problema ningún tipo. Descubro que en Galicia existe outra raza autóctona de galiñas, a pita piñeira. Como ademais pasa por ser a galiña máis antiga da Península Ibérica. Trouxernas os celtas, hai máis de 2000 anos. Hoxe a noite, na Televisión de Galicia. Despierta, desayuno, comida, amigas, leche, hipo, sábado, domingo, día tras día tras día. Con cada lavado, tus vasos se vuelven opacos. Nuevo Finish Brillo y Protección. Mantén tus vasos brillantes durante más tiempo. Xa está ben. Ti viches o recibo da luz. Como se aproveitan? Pois mira, amiguinho sí, pero a vaquiña polo que vale. Pois sí, a vaquiña polo que vale. Por só 3 euros ao mes de servizo, contrata enerxía da túa casa a prezo de custo. Elixe Xenera, chamando 900 600 116, avaquiña.com. ¿Conoces a don Luciano? Fresco, frizzante, elegante. Luciano tiene un don. Don Luciano. Prueba la nueva receta de Whiskas, ahora mejor que nunca. A tu gato le encantará.
Un maratón se gana entrenando, con constancia. El colesterol alto es un enemigo poderoso, y aunque te deja de piedra, se le gana igual, día a día. Porque además de lo que ya haces, Danacol baja tu colesterol hasta un 10%. Al colesterol se le gana cada día, y el día de los análisis solo recoges el premio. Danacol, tú escribes tu vida. Si llevas dentadura postiza, ahora siéntete más cómoda, más segura. Siente tus momentos sin sentir la dentadura. Prueba ahora el nuevo Algasif Crema. Dura todo el día, protege las encías y combate el mal aliento. Nuevo Algasif Crema. No me gusta cobrar menos, te sorprende mi actitud. No quiero esforzarme el doble para ser igual que tú. No me complico, vivo mi vida. Si algo no te gusta, cámbialo. Da el paso y siéntete más ligera con Kaiku sin lactosa. La mayor gama de productos sin lactosa del mercado. ¡Deja de rascarte! ¡Tengo pulgas y garrapatas! Haz como yo, con un collar Seresto te olvidas de las pulgas y de las garrapatas hasta 8 meses. Seresto, con su innovadora tecnología, proporciona una liberación gradual y continua de los principios activos. Seresto es un medicamento veterinario. Lea detenidamente el prospecto antes de su utilización. Seresto de Bayer, protección y tranquilidad hasta 8 meses. As noites pasan a ter 3 horas. Todos se miden dediños, gotiñas, colleradiñas. Coa chegada dun fillo, o mundo faise máis pequeno. Pero a axuda nunca foi tan grande. Tarxeta Benvida. Axuda de 100 euros a mes para os gastos fundamentais. A vida nunca foi tan grande. Programa de apoio á natalidade. Xunta de Galicia. Celta Depor. Xa sei, Milucho, xa sei que llevo a partir o corazón ao meu pai. Pero é que eu non podo seguir vivindo nesta mentira. Sí, mira, se meu pai me quere, ten que aceptarme tal como son. Sí, mira, vou sair do armario agora mesmo. Sí, agora mesmo, viña. Chao. O negro, o chiringuito, o bimbó, a barbacoa... Cantos grandes éxitos non nos leva dado este home a nosa vida. Tío, xo levo dicindo eu toda a vida, mira, George Dan, Caja e Mexa por Mozart e Beethoven xuntos. Bueno. Papá, mamá... Tiño algo moi importante que dicirvos. Agora non, nene, agora non, que estamos disfrutando dun popurri de grandes éxitos do maestro Dan. Pero que faz, Kevin? A ver, que o que vos teño que dicir é moi importante. Pois fala dunha vez, misterioso da carallo, arráncate. Papá e mamá... son xeaneiro do Real Club Celta de Vigo. Anda, payaso, cala a boca. Mira, vai te encher o botellón e xa me estás aburrindo que estou chusco, payaso. Pero é verdad, que son do Celta de Vigo. Que son do Celta. Pero tú vas con esa merda. Sácame esa merda desta casa, Como? Se eu fan a marcha da casa, vou eu con ela. Ai, en serio? Ti, sangue do meu sangue. Eu mato-te descatado. Mato-te. Ai, Jesús, que lle veu un cascabal. Mataste só teu pai, desgraciado. Saca dai que quero rematalo. Ai, Monchiño, Jesús. Se non marchei para a pataqueira naquele momento, foi porque escoitei unha voz dentro de min que me dicía: tes que vivir, Moncho. Tes que vivir, aínda que só sexa para sacar ao teu fillo dese pozo de perdición no que anda metido. Débelle unha educación, Elvira, uns principios, un cariño. Como se puido malear desa maneira, muller? Déixate de dramas, Moncho. Tampouco é para tanto que o neno saíse do Celta. Como que non é para tanto, home? Por favor, como que non é para tanto? Nesta familia somos do Deportivo de toda a vida. Fala por ti, É o primeiro do Sporting de Lameiro, que me vai nos xenes. E despois do Borussia Dortmund por levarlle a contar aos choupañentos do Bayern de Múnich. E terceiro, de Los Ángeles Galaxy. Pero, por favor, ese non é un equipo nin é nada. Son unha manada de jubilados que nin sequera teñen unha liga legítima onde xogar. Xa, pero era onde xogaba David Beckham. E eu por David Beckham dou a vida. Que tan guapo son. O único malo que fixo na vida foi casarse ca estúpida esa das Spice Girls. Pero de que te sorprendes, Moncho? A mente feminina é así. Non entende de conceptos abstractos como a fidelidade a un equipo, o amor pola patria. Elas non as saques dos bebés, dos peluches ou dos guaperas. Non saben. A miña frivolidade de Elvira importame un carallo, don Anselmo. O que me ten amargado é o rapaz, Kevin. Non, iso non é nada. Está na edade da rebeldía, xa se lle pasará. Non sei. El di que leva moi metidos no corazón as cores branca e celeste. Nada, non
te preocupes, mira, o cerebro dun adolescente é unha masa informe que non sabe o que quere. Cuidado, mándame a mí, xa verás como eu endereito. A ver se é certo. Así quedó Celta, Sí, de corazón, don Anselmo. Xa. E por que, Kevin? Por rebeldía? Por facerlle dano ao teu pai? Non, eu xa nacín así, é dicir, eu cando era pequeno, pois eu vía a televisión e vía salir o Celta pola televisión e eu dicía para min, ai, Kevin José, aí está o teu equipo, o equipo dos teus amores, pero claro, non podía dicir nada por non darlle un disgusto ao meu pai, pero eu xa nacín celtista, Como? Nací celtista, dice. Vamos a ver, Kevin, xa falas como os calvinistas da choupana que creen na predestinación. Pois non, mentira. Escoita, polo libre albedrío, os seres humanos podemos escoller tranquilamente entre a liberdade ou a escravitude, entre o ben e o mal. Entendes, Kevin? Non, é que non lo entendo, non. Non importa, tranquilo, verás. O importante é que ti podes escoller libremente. E por que pertenecer a un club miserento da periferia cando podes pertenecer ao club máis grande de todos os tempos? Ala, outro como o meu pai. É que sale sempre con iso con que o Depor é o mellor equipo do mundo. O Depor? O Depor! Outro miserento, outra miasma. Non, Kevin, eu falo dun club que pasea o seu señorío por todos os estadios máis famosos do planeta. Falo do Real Madrid. Ben contado. Eu nomás que lle pedín que mo quitase do celtismo, non que mo aducise ao merenguismo. É outra categoría, Kevin. Os do Madrid non sufrimos polos descensos ni polos concursos de acreedores. Somos poderosos, ricos. Como o Barça. O Barça, ti deixa que sigan con esa tema do separatismo. Xa verás ti onde van xogar. Na Liga de Andorra. Non, Kevin, non. Faite do Madrid, faite socio do Madrid como a min, como don Santiago. Que Santiago? E Pemán? Por favor, Kevin, como don Santiago Bernabéu. Pero si Santiago Bernabéu é un campo de fútbol, non é unha persona. Que tarao, a ti que te aprenden na escola? Don Santiago Bernabéu foi o máis grande madridista de todos os tempos. Pois xa debía de ser, e o pai tamén, porque para poner dicindo ao meu fillo xa tiña que ser madridista. Menos mal que o meu pai non se quedou por chamarme Kevin Riazor. Misericordia, señor. Misericordia. Ao final, don Anselmo fartouse, perdeu a paciencia e botouno dali a patadas. E non crees, papá Moncho, que sería mellor deixar que Kevin viva libremente a súa crenza celtista? Collou, Ramona. O celtismo tolerancia cero, E cuidado co que dis, que estás nun dos templos do deportivismo en Galicia, Este vale deportivista 100%. 100% deportivista, sí, claro, estamos do Depor. Despois, cando entran os do Celta, pois xa virá celtista. Ou ata teño un banderín da Ponferradina para cando ben vacías o Maragall. Aquí a hostelería temos que estar sempre a favor do cliente. Judas Iscariote, que és un Judas Iscariote. Discoitache, A mí non me metas. O uniforme obrígame a ser neutral. O servizo postal sería un desastre se me deixara arrastrar polas rivalidades futbolísticas. Matarvos era pouco, home. A ver, papá Moncho, tampouco hai que ser tan intransigente. Ti cala a boca, Transilvana. Se me gustaría a min ver como reacciona se alguén se mete co teu Sporting Vampiritos. Sporting Vampiritos? Iso non existe, iso acábalo de inventar, verdade que sí, papá Moncho? Eu non son de ningún equipo de Transilvania. Eu son do Corinthians de Sao Paulo. Que máis que un club, que é un exemplo de civismo democrático. Corinthians, o equipo de Sócrates. Que gran filósofo, millor centrocampista. Civismo, democracia, filosofía... Pero estamos falando de fútbol. Non falo de fútbol. Falo de conflitos humanos. Estou falando de un pai que non se fala co seu fillo. Falo dunha guerra fratricida entre dúas aficións irmáns que non se falan, que están divididas polo odio. Que pico de ouro. E digo máis. O día en que nos unamos todos os galegos e as galegas para loitar contra estas creencias cativeiras e localistas e nos unamos para construir un país en donde Galicia será
A tipa foise quentando e quentando e ao final xa falaba de ir a polas escopetas de caza para invadir Zamora. Así é todo, o que dixo fíxome reflexionar, Que pasa, campeón? ¡Mamá! ¡Mamá, que mamá quere pegarme! Que veño facer as paces. Seguro? Segurísimo, deixa o martelo tranquilo, que ainda te vas a mancar. Pero seguro que vai facer as paces? Sí. Vale, vou deixar aí, Mira, estiven reflexionando e cheguei a unha conclusión, nené. Que pensaches? Que prefiro a un celtarra como a ti que non a un comenencias como a don Anselmo, Nada máis que se rima aos grandes e aos poderosos. Ou que aos outros dous tibios que non se mollan nin con ciclogénesis explosiva. Por non falar de trastornada da Ramona. Ou tua nai que nada máis que vai alá onde vai David Beckham. Iso é verdad. E polo menos non somos fiéis aos nosos equipos, inda que se ser rivais, Tes razón, rivais sí, pero irmáns. Sí, porque, ainda que ti sexas do Celta e eu do Deportivo, hai unha cousa que nos une. Que somos galegos. Que somos xereiros dos dous grandes equipos deste país. É verdade, dos dous grandes equipos deste país. Non como os pringados do Compos, nin os do Racing de Ferrol, nin os do Grecia, nin os do Pontevedra. E os do Lugo. Vale. Non sei por aí que me estás estragando este momento de exaltación patriótica. Perdón. Papá, quérote. Eu a ti, fillo, eu a ti. Perdoa. Vistes? Un pai e un fillo que se queren. Un deportivista e un celtista que se respetan ata tal punto que esta mesma noite van sentar xuntos diante da tele para gozar da gran festa do fútbol galego. O derbi Depor-Celta. Tarxeta, mamalón, tarxeta! Onde viste que foxe tarxeta, turco do cara? O que sabrás ti, portugués de merda? Pero, a ver, vos non fixeran de las paces, xa empezamos. Cala a boca, gilipollas, non viste o noso derbi? Pois a mí non falta. O neno falou ben, se queres arranca por aí con David Beckham, estúpida. Veña, victoria secre, pero aí adiante. Veña. Penalti! Pero onde vixe ti penalti, Jortorio? Que é que vai tirar a lejos? Non vai